Operación Pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Entrar bruscamente nun sitio, nun determinado ámbito. O público irrompeu na sala en canto abriron as portas. Chegamos a onde? Preguntei. O noso destino, dixo el con aire misterioso. Podía ser. Nin moito menos sabía eu que pinta tiña o cuartel da Garda Amarela. Non coñecía a ninguén que pasara por un, escoitara que quen pasaba por ali moitas ganas de contalo non tiña, e non precisamente polo segredo sumarial. O edificio era un edificio propiamente dito, cas súas portas, cas súas fiestras e cas súa fachada, amarelas, claro, como a todas, claro, menos as de pedra, claro. Mentras eu miraba o edificio, el despechaba as esposas. Saímos do coche. El abriu o portal cunha chave e eu miraba o cadro de timbres. Unha vez dentro volviu fechar. A escuridade era total e eu comecei a sentir medo. Mais que medo, pánico. Pánico que se convertiu en histeria cando unha man me agarrou o brazo. Obviamente era a man do garda amarelo, pero aquela escuridade todo magnificaba. Prendiu a luz e o nivel de alerta volviu a pánico. Subimos polas escaleiras, pasamos a primeira porta e seguimos subindo. Pasamos a segunda e seguimos subindo. Na terceira porta tampouco paramos. Nin na cuarta, na quinta sí. Non debía haber máis, a xulgar pola falta de pintura no corredor que seguía. Non me soltou o brazo hasta que estivemos no piso, amarelo. Era o normal. Pasáramos por tantos gobernos que ben poderíamos ter unha casa chea de cores, pero as cousas duraban tan pouco que facían entender a uniformidade. Na miña casa pasaba igual, non vai a despensar. Quitando as cousas que mercaban nas casas de pedra, todo era amarelo. E que as cousas duraban moi pouco, quitando as que mercábamos nas casas de pedra, claro. Pero a casa dun garda amarelo debía ser así. Case nin o distinguía cando sentou no sofá. E que o uniforme da garda amarela só deixaba ao descoberto parte da cara. O pelo? Non, o pelo tampouco. Que a que viña o do pelo alborotado daquela? Pois a esa extraña habilidade que tiñamos de ver como eran os gardas debaixo do uniforme. Era case como se os vísemos espidos. E el tiña o pelo alborotado. Eu quedara de pé dando voltas, mirando a casa. Como viu que non sentaba, ergueuse e veu onda min. Ben, quero ensinarche algo, dixo con voz emocionada, pero da emoción de aventura, non de chorar. E meteuse nunha das habitacións. Foi nese preciso momento cando me decatei de que non estaba no cuartel da Garda Amarela, senón na súa casa. Unha podía ver debaixo dun uniforme, pero non tiña moita espabilación, e vos así. Quizais por iso tamén, en vez de coller a porta e botar a correr escaleiras abaixo, fun detrás del. A habitación era un dormitorio, sobra dicir que amarelo. El estaba en fronte do armario cas portas abertas, e a mirada dun neno tras niño que ia facer unha ben gorda. Quedei mirando desde unha distancia prudencial, máis preto da porta da habitación que da porta do armario. Botou a man ao pescozo pola caluga e tirou do uniforme deixando ao descoberto todo o seu corpo ata a cintura. Non debera sorprenderme, máis ou menos xa lle calculara, pero sorprendiume, gratamente, e sí, efectivamente, tiña o pelo alborotado, castaño, ondulado e alborotado. El non estaba pendente da miña análise, de feito, todo pasou moi rápido. Botou a man a algo que tiña dentro do armario e puxo. Era unha camisa con tantas cores e formas que posiblemente nin Parker Lewis se atrevería a poñela. Cousa espantosa. Pero el tiña aquela cara de emoción da trasnada e mirábase no espello disfrutando de como lle sentaba. Quedáballe ben, pero ser era espantosa. E cando conseguín deixar de pensar no espanto da camisa, decateime de que un garda amarelo non debería ter unha camisa así. Ninguén debería, en realidade, pero el non podía. Bueno, ninguén podía, pero tampouco pasaría nada se eu saíse á rúa cunha cousa semellante, aparte de facer o ridículo. Que había extraperlo era coñecido e tolerado. Ás veces sancionado, pero por norma tolerado. Porén, que un garda amarelo tivese aquela camisa era intrigante demais. Achegueime para ver que había dentro do armario. Non gran cousa, un feixe de uniformes. Toquei un deles, dos que estaban no armario. Faltoume valor para tocar o que levaba posto. Era un tecido duro, máis resistente do que parecía a simple vista. «Gústache?» preguntou el ca voz de emoción.
Soltei o uniforme de súpeto e case tamén por inercia, como se estivese carrapazas, dixen: non, é espantosa. Durante uns segundos decepcionouse, pero mantendo a emoción abriu a outra porta do armario e díxome que mirara. Había varios estantes e uns caixóns. Nos estantes, nos 3 ou 4 que había, non tiña nada. Mireino cunha indiferencia desas que agochan a perda de paciencia, e el sinalou os caixóns. Abrinos. No primeiro tiña os calzoncillos, amarelos, claro. Volvino mirar. El poñía cara de máis emoción, co que deducín que ou era tan tonto como lle calculábamos os gardas amarelos, ou pretendía que seguise abrindo caixóns. No seguinte estaban os calcetíns, amarelos por suposto, e pasei de inmediato ao último caixón, antes de esquecer que era un garda amarelo entrenado para repeler calquera ataque por mínimo que fose dunha maneira brutal. El sorría emocionado e divertido. Acabouse.